Bueno, pois comezamos, benvidos e benvidas a todos e todas a este seminario que foi un das pílulas formativas elexidas polos participantes e ademais foi bastante valorada, por iso que a nosa formadora de hoxe, Paz, está aquí. Fago o de sempre, recordo as normas, que calquera pregunta a través do chat, porque estades de entrada todos silenciados, pero tedes a posibilidade de activar o son, vale? O ben tamén a través de reaccións. E bueno, nada máis, paso a presentar a Paz. Paz López é unha técnica de prevención que o seu objetivo nesta pílula formativa é poñer en coñecemento de todos as medidas específicas que teñen que llevarse a termo no marco do COVID. E bueno, xa lle cedo a palabra e que ela continúe. Grazas, Paz. Moi ben, nada, moitas gracias, Susana. Nada, eu son Paz, son técnico de prevención de riscos laborais de Taprega, vale, que somos un servicio de prevención de riscos externo. Nada, un pouco motivo da xornada, un pouco o que me trasladaron Pablo e Susana, bueno, pois é un pouco o interese que había en, bueno, pois eso, en abordar cuestións relacionadas co COVID que a todos nos está tocando sufrir, tanto a nivel persoal como a nivel profesional. Entón, nada, bueno, pois explicarvos un pouco as medidas que se poden adoptar e despois, se vos tedes algunha cuestión que trasladarme que eu a podo responder, pois encantada. Non sei se inicialmente tedes de maneira previa algunha cuestión que vos interese xa plantexar de cara a orientar un pouco tamén a presentación, en que profundizar máis. Entón, se alguén agora inicialmente quere intervir para trasladar algunha cuestión previa, para orientar un pouco tamén despois a presentación, pois nada, estades silenciados, pero activades o micro e vamos, sen problema. Nada, en principio non hai así algunha cuestión de maneira previa que vos interese abordar. Sí? Non, pois nada, pois entonces iniciamos. Susana, a única cousa que tes que facer, tes a unha persoa que chamase Javi Catay, que está sen silenciar, e a María Luz tamén. Perfecto. Bueno, Mariluz... Bueno, non sei. Mariluz non... Vale, pois xa está. Perfecto. Que temos por diante, Susana? Unha hora, máis ou menos, ahora para a exposición? Sí, unha hora e despois para preguntas, porque, bueno, supoño que hai esa parte que cada un ten no seu negocio, non? Porque tamén hai xente bueno, que ten diversos negocios que teñen que ver cos nenos, bueno, que ocio infantil, formación, etcétera, pastelerías, moito agroalimentario, e, bueno, hai un pouco de todo tamén, gimnasios, etcétera. Así que adiante. Vale. Eu explico vos, a ver, un pouco a presentación e de saber que está orientada, primeiro, a unha serie de cuestións xerais que van a afectar a calquer tipo de sector, vale, máis que nada para que despois, cando abordemos o sector no que estades cada un, non repetirnos de maneira reiterada, vale? E a idea despois é falarvos un pouco, tendo en conta o perfil de sectores que Susana e Pablo me dixeron que había, pois unha serie de medidas que hai que ter en conta específicas para cada sector, vale? Tendo en conta as fases de desescalada, porque ao final é un pouco polo que nos temos que regir neste momento. Neste momento aquí en Galicia estamos en fase 1, para a semana que ven previsiblemente todo apunta que vamos a entrar en fase 2, o luns, e de saber que na presentación eu fago referencia tamén a medidas da fase 2, porque supoño que todos sabedes que pois eso, este luns entraron en fase 2 determinadas islas de Canarias e Baleares. Entón, ao entrar estas islas en fase 2 o luns, publicáronse no BOE
as medidas que lles afectan. Co cal, a experiencia que temos un pouco acumulada é que esas medidas da fase 2 van a ser moi orientativas con respecto ás que se publiquen este fin de semana se entramos en fase 2 para nós. Vale? Entonces, eu intentei tamén un pouco facervos un adianto do que é previsible que suceda. Vale? Despois, de todas formas, ao final, se tedes dúbidas, pois xa digo, eu intentarei tamén resolverlas. Vale, pois empezamos coa presentación. Vale, vedes todos perfectamente, non a imaxe, Susana? Sí, perfecta. Vale. Bueno, a presentación está en castelán, vale. Nada, podo facelo en castelán, en galego, como queirades, pero bueno, un pouco a idea, ainda que a presentación está en castelán, podo me expresar perfectamente tamén en galego. Aquí tedes referenciadas un pouco unha serie de cuestións previas que hai que ter en conta antes de incorporarse ao traballo, vale? Entón, basicamente, supoño que estas medidas xa vos sonan, pero basicamente non está recomendado, non debemos acudir ao traballo e temos que informar a empresa no caso de que teñamos calquer tipo de sintomatoloxía compatible ca enfermidade. Non? Os síntomas característicos son febre, tos e dificultade para respirar. Hai outros tamén característicos que aquí non están relacionados, como é a pérdida de gusto e olfato. Vale, entón, se esa fora a nosa situación en un momento determinado, non debemos acudir a traballar. En este caso concreto, debemos contactar co teléfono que ten habilitado a Xunta, vale, para este tipo de cuestións sanitarias relacionadas co COVID, ou ben dirixirnos ao noso centro de saúde. Vale, e despois, a partir de aí, seguir as instruccións que se nos marcan. Vale. O mesmo non debemos acudir a traballar se estivemos en contacto estreito cunha persona infectada. Vale, este contacto pode ser tanto a nivel laboral como familiar. Nós perfectamente podemos ter na nosa casa unha persona que está indo a traballar, que nun momento determinado se contagia, e nós, a todos os efectos, estaríamos considerados como contacto estreito desa persoa. Que é realmente un contacto estreito? Un contacto estreito técnicamente está definido como que nós hayamos estado en contacto cunha persoa a menos de 2 metros durante máis de 15 minutos. Vale. En contacto con un caso positivo ou que teña síntomas, durante máis de 15 minutos estar a menos de 2 metros. Entonces, nese caso, é o que está definido como contacto estreito. Xa digo, pode xurdir tanto a nivel particular e persoal de cada un como a nivel laboral. Vale. A nivel laboral, este tema é relevante. No sentido, cando nós, por exemplo, nunha empresa se detecta un contagio, hai que notificalo, vale, tedes que notificalo ao Servicio de Prevención de Riscos, e automáticamente o feito de que teñamos un contagio nunha empresa implica que temos que estudiar en que medida hai que establecer unha cuarentena para o resto dos traballadores. O sea, é moi probable que traballadores que hayan estado en contacto con esa persona que é positiva durante máis de 15 minutos a menos de 2 metros que teñamos que poñeros en cuarentena. Vale? Entonces, aí, nos protocolos que diseñou o Ministerio de Sanidade, entramos os servicios de prevención. Se hai que establecer unha cuarentena nunha empresa, nós temos que darle aos traballadores que teñen que facer esa cuarentena un certificado para que un médico de cabeceira lles tramite a baixa. A baixa vai a tramitar por enfermidade común. Vale, pero é unha baixa que despois se vai a transformar en contingencia profesional. Isto ocorre tamén cos contagios, vale? Os contagios, os contactos estreitos, máis as persoas que veremos despois vulnerables que se acollan a unha baixa médica, son baixas inicialmente das ao médico de cabeceira por enfermidade común, pero que logo a efectos de prestacións, solo a esos efectos se transforman en contingencia profesional, ou sea, en accidente de traballo. Vale. Entón, volvendo un pouco ao tema que aquí nos ocupa, se un traballador estivo en contacto estreito cunha persona infectada, ten que avisar a empresa, non debe acudir a traballar, e a empresa ten que avisar ao servicio de prevención. E despois a esta persona hai que facerlle un seguimento dos síntomas, vale? Por se en algún momento esta persona pode estar asintomática, pero nun momento determinado pode ter síntomas
e por iso hai que estar, desde o punto de vista sanitario, pendentes desta persona, que iso xa corresponde aos servicios públicos de saúde. Vale. Outra pauta que temos antes de volver ao traballo é o tema de tomarnos a temperatura. Vale. Hai empresas que están facendo, tanto para traballadores como incluso para clientes ou visitantes, controles de temperatura nas zonas de acceso aos centros de traballo, e hai outras empresas que o que fan é recomendarlle ao traballador que antes de sair da casa se tome a temperatura e no caso de que teña febre, que o notifica a empresa que non acuda a traballar. Vale. Despois está o tema que oiríades falar todos tamén das famosas cámaras termográficas, vale? Eses controles de temperatura que se fan a veces de maneira automatizada nas zonas de acceso aos centros de traballo. Vale. Nese caso, só quero lanzarvos unha advertencia, é un método máis de control de temperatura, pero sí que se alguén decide instalar un dispositivo dese tipo, é moi importante que previamente contacte ca empresa de protección de datos para, desde ese punto de vista, establecer todas as pautas oportunas. Vale, porque é un tema que, desde o punto de vista de protección de datos, require certas articulacións. Ben, xa tendo claro que vamos a un segundo paso, tendo claro que podemos ir a traballar porque non estamos en ninguna das situacións que comentamos, o seguinte punto que nos toca abordar é en que condicións podemos desplazarnos ao noso lugar de traballo. Vale. O recomendable, máis que nada para minimizar posibilidades de contagio, é que ese transporte se faga de maneira individual. Vale. Se nos trasladamos ao noso centro nun vehículo compartido con máis xente, e sobre todo se hai xente que non sea da nosa unidade familiar, sempre vamos a ter máis risco de contaxiarnos que se o facemos no noso vehículo individualmente. Vale. Opcións que temos, basicamente, se nos trasladamos nun vehículo privado de hasta 9 plazas, a pauta que hai a día de hoxe para este tipo de traslados é que poden ir 2 persoas por fila, pero teñen que ir con mascarilla obrigatoriamente e respetar a máxima distancia posible. Vale. Aquí unha precisión, se son persoas da mesma unidade familiar, aí non hai límite, o sea, realmente no vehículo poden ir as persoas que se considere oportuno, co límite sempre das plazas que ten o vehículo, como é lóxico. Pero, cando aquí falamos dun vehículo privado, falamos da típica situación na que o mellor nos desplazamos con algún compañero de traballo. Vale, entón, neste caso, a limitación sería que por fila poden ir como máximo, por fila de asientos, 2 persoas. Vale. Se o facemos en transporte público, tamén neste mesmo tipo de vehículos de hasta 9 plazas, sería a mesma situación, os mesmos requisitos, pero fixádevos que aquí hai algo subrayado. E que aquí o matiz está en que nun vehículo de transporte público poden ir 2 persoas por cada fila de asientos, pero non vamos a contar a fila do conductor. Vale. Na fila do conductor só vai a poder ir eso. Nos taxis, polo que teño entendido, creo, e deixo así con un pouco de prudencia, que se son persoas da mesma unidade familiar, na fila de atrás poden ir incluso 3 persoas. Vale. Unha pregunta tamén que xurdía de maneira reiterada cando se empezou con todo isto era o tema dos camións, das furgonetas, se podían ir 2 persoas, se non podían ir. Vale. Cando falamos de vehículos que só teñen unha única fila de asientos, basicamente, máximo poden ir 2 persoas e teñen que levar mascarilla e o máis distanciadas posible. Vale. Bicicleta ou moto, se nos desplazamos con estes medios non é preciso levar mascarilla. Vale. Andando, bueno, da bicicleta poderíamos incluso deixalo un pouco así no aire, tendo en conta as últimas novas que recibimos hoxe, vale? Pero en vía pública, sabedes que se regulou, bueno, publicouse no BOE hoxe, entra en vigor mañá, que en vía pública, en espacios públicos abertos e pechados, sempre que non se poda manter distancia de seguridade de menos de 2 metros, é obligatorio levar mascarilla. Vale, entonces, o tema de andando, o que decimos, dependendo de cales vayan a ser as nosas condicións, se vamos a ter xente a menos de 2 metros ou non, pois que sepades que, bueno, que isto é unha obligación a partir de mañán, vale, en vía pública.
en establecimientos públicos abertos ou pechados, cando non se poda manter distancia de seguridade de 2 metros, é obrigatorio levar mascarilla hixiénica ou quirúrxica, foi a que están recomendando. Eso non quita que alguén pode ir perfectamente con a FP2 tamén. Pero de entrada, pois o que recomendaron foron estes 2 tipos de mascarilla. Despois, en transporte público, como ben sabedes tamén, en autobús ou ferrocarril, xa desde fai semanas é obrigatorio o uso de mascarilla. Vale, e agora entramos un pouco ao tema que vos comentaba antes tamén, de outro aspecto, no que a raíz desta crisis, o Ministerio de Sanidade nos involucrou os servicios de prevención e en relación aos traballadores vulnerables. Vale, de que estamos falando concretamente? Pois basicamente se considera que hai determinadas situacións ou determinadas patoloxías que, de alguna maneira, as persoas que a padecen ou as persoas que están nesta situación son máis vulnerables ou teñen máis risco en relación á exposición ao coronavirus. Vale. Entón, estas patoloxías que agora vedes bastante acotadas, estades vendo a presentación, cando se iniciou todo este proceso eran bastante máis amplias. O que pasa que neste aspecto dos traballadores vulnerables, o Ministerio cada vez foi acotando máis este tema, no sentido, cando isto xurdiu, no primeiro protocolo do Ministerio de Sanidade, prácticamente, casi en algunha guía, o propio Estado e a propia Xunta chegou a poñer expresamente de que se había algún traballador de risco que non debía acudir a traballar. Parecía que no momento que tú tiñas algún tipo de patoloxía ou estabas nunha situación deste tipo, que o tiñas que ir, que che deran a baixa, o médico de cabeceira, que non debías acudir ao traballo. Vale. Como me imagino que tamén, en parte detrás desto, hai unha cuestión económica, de que isto podería supoñer un montón de baixas, hai moita xente que é diabética, hai moita xente que é hipertensa, hai moita xente que é asmática. Vale, o que fixeron, porque antes había incluso patoloxías de tipo hepático e de outro tipo, entonces o que fixeron foi un pouco acotar esta cuestión. Vale. A día de hoxe, as situacións de risco e patoloxías que están recoñecidas como tal son as que vedes en pantalla, ou sea, persoas diabéticas, hipertensas, xente con enfermedade cardiovascular e enfermedade pulmonar crónica, e sobre todo subliñado, e non é unha casualidade de que este subliñado, persoas que estén en situación de inmunodeficiencia ou en fase de tratamento activo de cancro. Vale. Subrayo isto porque, basicamente, a día de hoxe, de cara a unha situación de que esa persona haya que tramitar de unha baixa, casi que estas persoas, as inmunodeficientes e xente que este en fase de tratamento activo de cáncer, son as que están, de alguna maneira, serían os grupos de máis risco, para que nos entendamos. Vale. Aquí tamén aparece como grupo vulnerable, embarazadas e maiores de 60 anos. Vale. Como hai que proceder neste caso? Bueno, pois nós, como Servicio de Prevención, cas nosas empresas clientes, o que temos implantado é un procedimento, vale, que o remite o Departamento de Vixiancia da Saúde á empresa, donde un dos formularios é un formulario que a empresa lle entrega ao traballador, e o traballador marca se realmente é vulnerable ou non. Ollo, o traballador nese formulario non lle di á empresa que patoloxía ten, porque aí temos que garantizar sempre a confidencialidade. O único que vai marcar o traballador é se realmente está en grupo de risco ou non. No momento que o traballador pon que sí, sin indicar patoloxía, repito, a empresa ten que remitirnos ese formulario ao Departamento de Vixiancia da Saúde e a partir de aí entramos un pouco a facer un estudio ca empresa da situación. Temos que ter en conta que tarefas fai esa persoa, por tanto, en función desas tarefas que fai, cal é o seu nivel de exposición ao risco, e despois temos que ter en conta, isto xa é confidencial, se hai que pedir un informe médico, pediría o Departamento de Vixiancia da Saúde directamente ao traballador, ver que patoloxías ten esa persona, moito ollo ca xente que poda ter patoloxías múltiples, vale, que é o que aquí aparece na presentación como comorbilidade, vale, eso serían persoas que poden ter máis dunha patoloxía que entran no grupo de risco. Entonces, analízase tarefas que se fan no posto, por tanto, risco que está exposto a esa persona, patoloxía que ten, se a patoloxía está controlada ou non, e despois se hai patoloxías múltiples dentro deste grupo de patoloxías de risco. Vale.
vais a facer tamén unha valoración de en que medida a esa persona se lle poden limitar as tareas para que este menos exposta, se lle pode cambiar de posto de traballo ou se lle pode protexer. Vale, a empresa aí sí que nos vai a ter que decir se calquera desas cuestións é posible. Vale. Cambiar, acotar tarefas, a nosa experiencia que é complicado, cambiar unha persona de posto é complicado, porque todo o mundo ten unha formación moi orientada ao que está facendo e non é tan fácil cambiar unha persona de posto, sobre todo en empresas pequenas. E protexer os traballadores a día de hoxe é máis sinxelo, porque xa hai máis fluidez no que as mascarillas que temos no mercado, pero se falamos desta situación hai mes e medio, cando o último recurso que nos quedaba era preguntarlle á empresa se podía protexer o traballador, pois igual non o podía garantizar, porque se non había suficiente stock e posibilidade de adquirir mascarillas, pois igual a esta persona era máis complicado protexelo que pode ser a día de hoxe. Vale. Entón, valorando un pouco todos estes aspectos que vos acabo de comentar, o normal é que esa persona se adapte ao posto e continue traballando, sempre cando a situación o permita, e senón, o que se faría é o Servicio de Prevención dalle ao traballador un certificado dicindo que, bueno, para que o médico de cabeceira lle tramite a baixa, que volvo a decir, no caso dos vulnerables, a baixa tramita ao médico de cabeceira, vale? Pero a todos os efectos, esa baixa, inicialmente vai a ser por enfermidade común, se vai a transformar en baixa por contingencia profesional, por accidente de traballo, vale? Pero xa digo, según isto ao principio empezou sendo algo moi aberto, no que se decía, se ti estás en grupo de risco non vas a traballar, non acudas, a día de hoxe está moi limitado. Vale, son casos excepcionais, xeralmente xente que está nestas patoloxías que vedes subrayadas, inmunodeficientes ou xente que está en fase de tratamento activo de cancro, ou incluso xente que ten patoloxías múltiples, vale? Porque no resto dos casos, xa vos digo, queda bastante restringido. Vale, e agora tocanos un pouco falar das medidas de prevención, o sea, que podemos facer para limitar o risco a hora de expoñernos ao coronavirus, vale? Aquí vamos a falar, e isto seguro que nos medios de comunicación está deloindo tamén continuamente, non é ninguna novidade, que unha das pautas máis efectivas é a hixiene de mans, e facela correctamente, limpieza e desinfección de superficies, e o manter distancia de seguridade interpersonal, que aquí estamos falando a día de hoxe de 2 metros. Vale, estas son as 3 cousas máis efectivas. E alguén dirá, boto en falta, e máis desde o momento que agora se recolleu o tema de que é obligatorio o uso de mascarilla, que aquí aparezca por algún lado o uso de mascarilla como unha das medidas tamén efectiva, non? Non lle vamos a quitar importancia, pero tamén temos que ser conscientes de que as mascarillas moitas veces non se utilizan correctamente, co cal se non utilizamos correctamente unha mascarilla, o efecto non é o desexado. Hai que ser conscientes de que estamos reutilizando as mascarillas máis do que deberíamos, pola escasez que hai, polo prezo que teñen, vale? Entón non podemos deixar a nosa seguridade supeditada só ao uso dunha mascarilla, senón que todo isto que vedes aquí está demostrado que é pois o máis efectivo. Vale, por empezar por unha das medidas, o sea, extremar o que é a hixiene de mans, vale? A hixiene de mans podemos facela ou ben con auga e xabón antiséptico, vale? Ou ben podemos utilizar produtos de base alcohólica ou desinfectantes que estén autorizados polo Ministerio de Sanidade, vale? A pauta aquí é que a auga e xabón é perfectamente válido, se nós temos as mans sucias, o primeiro que hai que facer é lavalas, aí non sirve de nada utilizar xeles hidroalcohólicos, senón o xel hidroalcohólico está ben utilizalo, pero o primeiro que esas mans teñen que estar limpias. Se non están limpias, o primeiro sempre vai a ser lavalas, e o segundo, se queremos desinfectalas con unha solución hidroalcohólica, pois facelo, vale? Isto pasa o mesmo que na limpieza, vale? Cando nós temos que facer limpieza e desinfección dun local, o primeiro sempre é limpiar, e o segundo desinfectar, vale? Despois, por este motivo, o vedes para os vosos sectores na normativa que foi saindo e a maiores nas guías de referencia que se foron publicando, que unha das medidas é que ten que haber dispensadores de xel
nas zonas de acceso. Vale, zonas de acceso para que a xente cando entra, traballadores ou público, o primeiro que fagan sea higienizar as mans, e tamén nas zonas de atención ao público, porque aí vamos a manexar documentos, vamos a manexar diñeiro, tarxetas, entonces é moi interesante que nas zonas de atención ao público tamén haxa hidroxeles. Logo, nos vehículos, a veces temos xente que ten un posto de traballo itinerante, na que non ten a posibilidade de lavar as mans todo o que querería. Entonces, o feito de que leve o mellor unha solución hidroalcohólica no vehículo, pois solucionalle tamén. Vale. Despois entramos no tema dos guantes. Vale, o tema dos guantes é un tema cando menos polémico, no sentido, hai persoal, vale, que pola súa actividade profesional tiña que utilizar guantes antes e ten que seguir facendo agora. Se nós temos unha persoa de limpieza, cando hai que facer operacións de limpieza, sempre hai que facelas con guantes. O mesmo se temos a alguén da rama sociosanitaria, pois máis do mesmo. Nesas situacións os guantes siguen estando indicados. Co tema do coronavirus, co tema dos guantes hai bastante polémica, no sentido de que a veces os guantes, se non están nas adecuadas condicións de higiene, casi é mellor non utilizalos e realmente higienizar as mans, porque nun momento determinado o guante o que nos pode ocasionar é unha falsa sensación de seguridade. O sea, nós se levamos guantes vamos a tender sempre moito máis a tocalo todo. Desde o momento que tocamos todo, igual ao principio, cando poñemos os guantes, instintivamente non nos levamos a man, nin a cara, nin a boca, pero en canto pasa moito rato, nos acostumbramos a levar os postos, sí que o vamos a facer. Co cal, se nós vamos con esos guantes con moitas menos precaucións, pensando en que esos guantes nos protexen, vamos a ser, pois eso, moi pouco cautos na súa utilización. Entonces, as mans están perfectamente higienizadas e iso levamos a raxatabla. Hai en determinadas situacións que non habría por que utilizar guantes. Vale. E despois o tema das papeleras. Dispoñer de papeleras, pois en aseos, nas zonas nas que temos hidroxeles, nas zonas de acceso, vale, con tapa, pedal e bolsa recambiable. En algunha guía ides a encontrarvos con que pon incluso que hai que colocar nas papeleras doble bolsa. Vale, seguramente en algunha guía o veredes. Vale, seguindo cas medidas de higiene personal, isto tamén o vistes nos medios de maneira reiterada, o tema da etiqueta respiratoria. A ver, eu se teño síntomas respiratorios, teño que extremar as medidas de higiene, vale? Se vou a estornudar ou a toser, taparme a nariz e a boca pois con un pañuelo desechable e logo tiralo á papelera que tiña habilitada correspondiente. Se nun momento determinado non temos un pañuelo, tosemos, estornudamos, facelo no brazo sobre o ángulo interno do codo, vale. Despois, pois eso, manter, bueno, se nun momento determinado estornudamos, tosemos, poñemos a man instintivamente sin darnos conta, pois lavar as mans, evitar tocarnos, pois eso, a nariz, ollos e boca, e despois, con persoas que poden ter síntomas respiratorios, manter distancia de seguridade. Vale, incluso nun caso como estes, se esa persona ten que estar en contacto con outra xente, estaría moi indicado que esa persona que ten síntomas respiratorios utilice unha mascarilla quirúrxica. Vale. Vale, seguindo con este tipo de aspectos, cas medidas higiénicas, ahora toca nos falar un pouco da limpieza e desinfección. Vale. É conveniente nesta situación, lo gran dito por distintas vías, intensificar as labores de limpieza e desinfección. Vale. Tanto dos lugares de traballo, como tamén dos equipos e dos útiles que utilicemos. Sobre todo, cando esos equipos ou útiles son utilizados por varios traballadores. Vale. Antes de que outra persona os utilice, teremos que desinfectalos. Respecto aos lugares de traballo, debemos intensificar a limpeza dos locais en xeral, verémoslo despois cando falemos de cada actividade, e tamén de superficies de contacto frecuente, como poden ser pomos, manillas, mostradores, equipos de cobro, teléfonos, etc. Vale. Intensificar a limpeza tamén nas zonas comuns, como poden ser aseos, vestuarios, office e demais. Nos postos de traballo, cando se producen sobre todo cambios de turno, vale. E outro factor a ter en conta é o tema de dispoñer de rexistros. Vale, isto antes poucas veces se facía, para ter rexistros das limpiezas que se fan, pero a día de hoxe volvese máis necesario e sobre todo en actividades nas que hai bueno, pois eso, presencia de público nas instalacións, como pode ser toda a rama de hostelería, toda a rama relacionada co turismo, comercio e demais. Que produtos debemos utilizar para facer esta limpeza?
Vale, oiríadelo de maneira reiterada nos medios de comunicación, pero un dos produtos que está considerado como máis efectivo é a lexía. Vale, na dilución que aquí vos aparece de un 50, e aquí dice que recién preparada e preferiblemente non se trata de que a auga este o máis quente posible. Por algún lado creo haber lido que falaba de que non debía estar a auga máis de 50 grados. Vale. E despois, calquer produto que utilicemos para esa limpieza e desinfección, deberíamos teñirnos os produtos que están autorizados polo Ministerio de Sanidade. Vale. O Ministerio de Sanidade ten unha serie de virucidas aprobados. Aquí tedes o enlace na presentación, onde podedes acceder á página do Ministerio, vos aparecen os produtos que realmente están autorizados. Hai produtos que están pensados para aplicación por profesionais autorizados e hai outros produtos que pode utilizar calquer persona de maneira ordinaria. Vale. O único que non está recomendado, e digo porque hai bastante debate con este asunto, e aquí por eso lo puxen tamén en negrilla, é o tema do ozono e da luz ultravioleta. Vale. Pois seguramente escoitastes por moitos lados, de moita xente que dice non, vou comprar unha máquina de ozono pois para higienizar o meu local, para desinfectalo. Incluso nos concesionarios, vale? Os concesionarios venden como unha mellora pois o tema de higienizamos tu vehículo, poñemos unha pegatina de que o teu vehículo foi higienizado con ozono, como unha garantía de seguridade. Entón, sí que o que vos quero trasladar a este respecto é que a día de hoxe nin o ozono, nin a luz ultravioleta están autorizados como virucidas polo Ministerio. Vale. Ou sacou unha nota o ISBA, que se alguén ten interés, pois já podo pasar a Susana para que logo la transmita, hai unha nota tamén do Ministerio, aclaratoria, onde din que se alguén utiliza un equipo deste tipo, é casi baixo a súa conta de risco. Vale. A día de hoxe non están autorizados, e máis que nada porque tanto o ozono como a luz ultravioleta, que é do que máis estamos oindo falar, son produtos ou equipos que poden ser perigosos, que hai que utilizalos nunhas condicións determinadas, hai unhas dosis de exposición, por exemplo, no tema do ozono hai que ventilar, seguramente para aplicalo hai que utilizar unhos equipos de protección. Antes de que se autorice, primeiro tense que demostrar que é efectivo para o tema do coronavirus, e segundo, terán que estar pautadas unhas condicións de utilización. Vale. Despois, importante, garantizar aprovisionamento pois deste tipo de produtos de limpieza, vale? E despois, para tarefas de limpieza, temos que utilizar equipos de protección, vale? Hai que utilizar guantes, hai que utilizar mascarilla e o conveniente é utilizar tamén roupa de traballo ou bata que sea desechable. Vale, para terminar este apartado, sí quería falarvos tamén do tema da roupa de traballo e do calzado, vale? Sobre todo en actividades con atención ao público. O veríades tamén, cando apareceu publicado que a fase 1, fase 2 e demais, basicamente, o que se recomenda en actividades de atención ao público que se di é que a roupa de traballo se debería lavar diariamente, vale? Vai haber xente que traballe con uniforme ou cunha roupa de traballo específica, e o mellor hai outra xente que pode utilizar para atender ao público roupa de traballo propia, vale? En ambos casos está recomendado o lavado diario. Pode haber empresas un poquinho grandes que teñan tramitado un servicio de lavado de roupa contratado cunha empresa, vale? Se ese servicio non o teñen contratado, que a priori non estarían obligados, habría que ver caso a caso, pero como norma general non, sí que a pauta é que nós debemos cambiarnos cando chegamos ao traballo, poñer a nosa roupa limpia para empezar a traballar, ao terminar a xornada sacala, metela nunha bolsa pechada, e despois as pautas de lavado son lavados, ciclos automáticos de lavado a unha temperatura de entre 60 e 90 grados, creo que estes ciclos estimaba que debían durar como mínimo 30 minutos, vale? Preferiblemente non mezclar esa roupa con outra roupa que teñamos na nosa casa para lavar. Se a prenda non admite os 60 e 90 grados, porque é unha barbaridade, basicamente a temperatura será a máxima que a prenda poda soportar, e incluso aquí podemos introducir a utilizar tamén higienizantes textiles, vale? Calzado,
Cando falamos de actividades con atención ao público, o calzado que se utilice debería quedar no lugar de traballo. E preferiblemente que sea un calzado dun material que posibilite a desinfección. Vale. Pero ter un calzado específico que nos vamos a deixar no lugar de traballo e cando empecemos a xornada pola mañá non lo vamos a colocar. Vale, e aquí introducimos xa un pouco un apartado que son medidas organizativas e de protección xeral. Vale, estas medidas estarían orientadas en líneas xerais para calquer tipo de sector. Logo entraremos un pouco particularmente en certas consignas para sectores específicos, pero estas medidas que vamos a introducir agora serían aplicables en principio a calquer sector. Por un lado, a importancia de formar e informar o personal, vale, sobre as medidas que se van a adoptar na nosa empresa, sobre as medidas higiénicas e tamén se incide moitísimo na normativa que se está publicando que os traballadores teñen que estar formados sobre o uso correcto e mantemento correcto dos equipos de protección. Vale. Cartelería, debemos colocar cartelería nas zonas de acceso, por exemplo, na entrada, informando de cal vai ser o noso horario, se que temos un horario especial nesta situación, informar tamén nese cartel que este na zona de acceso de se hai un horario preferente para atender aos maiores de 65 anos, informar tamén, isto é obligatorio, sabedes que hai aforos regulados para cada actividade, ten que estar posto na porta de acceso o aforo que permite o local. E cando falamos do aforo, computamos tanto traballadores como público. Vale, as dúas temos que computar tanto o personal que ven de fora como o propio personal da tenda. E despois esta cartelería se debe de colocar tamén en zonas comuns, por exemplo, ten que estar sinalizado, se que non temos señalización horizontal, ten que haber cartelería referida ás distancias de seguridade que hai que respetar no interior, e tamén, por exemplo, en zona de aseo sería moi conveniente que houbera algún tipo de cartelería que faga referencia a como temos que facer o lavado de mans. Vale. Despois vedes aquí unha frase que a priori pode sonar un pouco extraña, que é limitar el número de personas e el tiempo de exposición. Vale, aquí o que se trata, e vedes que aquí como opcións estamos falando do teletraballo e de adaptar turnos e horarios de traballo. Vale, en aquelas tarefas, todas aquelas tarefas que se podan facer en situación de teletraballo, a pauta que hai é que o teletraballo se debe de manter na medida do posible. Vale, polo menos de momento. Despois, cando falamos de adaptar turnos e horarios, de que estamos falando? Estamos basicamente falando de dúas cousas. Unha, de evitar a concurrencia de todo o personal simultaneamente na empresa, porque non nos olvidemos que hai actividades que teñen aforos e que hai actividades que teñen tamén realmente sin ter aforos, unha das pautas que vamos a ter que respetar sempre son as distancias de seguridade de 2 metros. Entón, eso pode nos levar, nun momento determinado, a ter que facer turnos de traballo en empresas que non nos había, ou empresas que tiñan 2 turnos que o mellor teñen que traballar, ou tiñan 2 turnos e teñen que traballar a 3. Por qué? Porque se trata de que para manter as distancias de seguridade e incluso cumprir con aforo, que dividamos o personal, vale? E que traballe, pois, por exemplo, en 2 turnos. Tamén hai outra medida en relación ás empresas que garda relación con isto. Eu, con esta medida, trato tamén de limitar a concurrencia simultánea de personal na miña empresa, porque se nun momento determinado hai un contagio, o feito de que eu teña todo o personal traballando simultaneamente implica que pode a miña empresa perfectamente acabar en cuarentena e eu ter que suspender a actividade como empresa, vale? Porque teño todo o mundo en cuarentena, porque hai un traballador que se contaxiou, porque na súa casa hai unha persoa que está entrando e saindo, contaxiouse e contaxiou a él. Vale? Entón, é unha medida de seguridade para os traballadores, pero tamén de seguridade para as empresas. Cando falamos de adaptar os horarios de traballo, falamos, sobre todo, de escalonar accesos, vale? Para evitar que se formen aglomeracións a entrada e saída, e para evitar tamén que se formen aglomeracións nos vestuarios. Vale? Se todo o mundo entra a mesma hora, unha empresa que teña 15 traballadores, pois igual é máis complicado cumprir as distancias de seguridade e van ir os vestuarios tamén todos xuntos. Vale? Entón, é unha medida un pouco organizativa. Limitar visitas e reunións presenciais, se se poden facer como estamos facendo esta formación hoxe por videoconferencia, pois mellor que mellor, polo menos de momento. Evitar viaxes que non sexan necesarios. E falamos tamén de redistribuir espacios de traballo.
Vale, isto está relacionado con que nun momento determinado, se eu teño que garantizar distancias de seguridade nunha empresa, imaginémonos estas oficinas nas que todo este tempo todos tendemos a meter canta xente mellor, canta xente metamos máis mellor, pois agora o mellor sí que chega un momento que hai que reorganizar, vale? Porque senón non cumplimos cas distancias de seguridade ou hai que colocar entre dúas mesas de oficina unha mampara, vale? Pois os tiros van un pouco por aí. Vale, outra pauta xeral para calquer tipo de empresa ventilar as instalacións, unha vez, 2 veces ao día, mínimo 5 minutos, vale, evitar fichaxe con huella dactilar, realmente sí que se pode seguir utilizando, pero se utilizamos este sistema habría que limpiar e desinfectar o equipo, limpialo e desinfectalo antes de utilizalo e despois, vale. Controlar accesos ás instalacións, o que estábamos comentando, fixar horarios e zonas de estancia pois, para os provedores, evitar tamén aglomeracións, o que decíamos antes, en zonas de descanso ou en almacéns, non só no lugar, nas zonas comuns de traballo, senón tamén neste tipo de dependencias, e despois establecer un aforo máximo, de acordo ca fase de desescalada na que nos atopemos, e o que vos decía antes, ten que estar exposto na zona de acceso. Evitar o contacto físico a hora de saludarnos, e despois a pauta xa xeral que todos escoitamos por activa e por pasiva, manter distancias de seguridade, vale? E manter esas distancias entre os traballadores, entre o traballador e o cliente, entre os clientes, vale? É unha norma xeral. E despois tamén é moi útil o de señalizar con marcas no chan as distancias de seguridade ou colocar vinilos, por exemplo, vémolo en algunha empresa, por exemplo, tipo alimentación ou supermercados, que nos permitan, o sea, dícennos basicamente onde temos que posicionarnos para poder manter distancias de seguridade con outra xente que está esperando tamén. Ou incluso, hoxe pasoume, por exemplo, nun organismo público que tiña, respecto aos accesos, se nós temos dúas portas de acceso a un local, por exemplo, pois igual podemos poñer unha porta como de entrada e outra como de saída, vale? E desa maneira evitamos que a xente se cruce ou separar, diferenciar ese tránsito sempre que sea posible. Hoxe, o que vos decía, nun organismo público, por exemplo, tiñan unhas pegadas no chan de vinilo que che indicaban en que dirección tiñas que ir en todo momento, dependendo de onde estabas, se tiñas que ir hacia adiante para sair, vamos, trazan basicamente sentidos únicos para evitar, sobre todo en pasillos estreitos, que a xente se xunte. Se non, podémolo facer tamén, se non colocamos este tipo de señalización horizontal, colocar cartelería que advirta de que hai que respetar as distancias de seguridade, de 2 metros. Vale, se non se poden respetar as distancias de seguridade, basicamente establecer barreras físicas, como poden ser mamparas, que se están colocando sobre todo en zonas de atención ao público, zonas de cobro, e senón, basicamente, uso obligatorio de mascarilla. O sea, se non podemos manter distancias de seguridade tal e como estamos a día de hoxe, hai que utilizar mascarilla en lugares públicos, tanto aberto como pechado. Vale. Tedes tamén neste enlace que vos pasei, despois se nos dá tempo, creo que vamos un pouco xustiños, vémolo, os distintos tipos de mascarilla que hai, vale? En que condicións se poden utilizar. E tamén se pode valorar a conveniencia de utilizar pantallas de protección facial. Vale, a pantalla basicamente fai un efecto barrera, evita que nós podamos sufrir nun momento determinado proyeccións cando estamos cerca dunha persona, e evítanos tamén ten un efecto disuasorio, de que nós intentemos tocarnos a cara ou os ollos, porque ao levar a pantalla non vamos a incurrir tanto pois nese tipo de conductas. Vale, máis medidas xerais, evitar o que decíamos antes, compartir vehículos e equipos de traballo e útiles, os vehículos de empresa preferiblemente débense utilizar de maneira individualizada, se non é posible, antes de facer cambio de usuario hai que desinfectalos e limpialos, fomentar pagos por medios electrónicos, despois de utilizar o datáfono, desinfectalo, se no TPV van a manipular persoas diferentes, despois, con ese cambio de usuario tamén se debe de limpiar e desinfectar o TPV, se vai a tocar despois outra persona. E despois tedes tamén aquí unhas pautas respecto á recepción de paquetería. A ver, todos creo que recibimos paquetes estes días, os repartidores xa teñen determinadas pautas e conductas de seguridade,
levan bastante a raxatabla. Nós debemos manter distancia con ese repartidor, na medida do posible ese paquete que nos chega desinfectado, tanto o embalaxe exterior como o interior, sempre que sexa posible, porque a veces podemos ter o mellor, dependendo da mercancía que non admite esa desinfección. Entón, aí o que habría que establecer sería pues, poñela incluso en cuarentena. Vale. E agora vamos a entrar un pouco no tema do comercio. Vale, aquí está englobado o comercio e outras actividades de prestacións de servicios asimilados, vale, que tal e como se publicou no BOE en relación á fase 0 e á fase 1. Aparecía aglutinado desta maneira. Básicamente, a día de hoxe, en fase 1, sabedes que o aforo está limitado ao 30%, en fase 2, a previsión en base ao que se publicou para as islas é que se incremente ese aforo ao 40%, pero hai outro requisito, non é só ese requisito, senón que hai que manter distancias de seguridade de 2 metros, vale, entre os clientes. Hai outra cousa referente á fase 1 e á fase 2, vale, un cliente por profesional. Isto, no seu momento, por exemplo, as peluquerías, ocasionoulles bastantes trastornos, vale, porque o feito son procesos os que se realizan na peluquería, tratamentos que son de o mellor 2-3 horas, e o feito de que só podan atender a unha persona, pois as limita bastante. Bueno, falo deste colectivo porque foi así neste aspecto o que máis se queixaba, non? En principio, na fase 2 aparece exactamente redactado igual que aparece na fase 1. Vale, síguese mantendo isto. Horario de atención preferente para os maiores de 65 anos. Mantense a cita previa solo en concesionarios, estacións de ITV e viveiros. Vale, e cando o cliente accede ao local, o primeiro que ten que facer é desinfectar as mans. Vale. Distancia entre vendedor e cliente. 1 metro se hai elementos de protección ou barrera, 2 metros se non hai estes elementos. Vale, entramos no tema dos equipos de protección. Vale, no caso dos clientes, aquí dice, recomendable o uso de mascarillas e guantes. Vale, as mascarillas, se non se poden manter distancias de seguridade, a partir de mañán serán obligatorias tanto en espacios abertos como en espacios pechados. Vale. Os guantes, cuidado cos guantes. Polo que decíamos antes, a xente entra no noso local, ven con os guantes de fora, despois, instintivamente toca, se eses guantes non están nas correctas condicións de higiene, son un foco de contagio. Entonces, neste caso, o máis práctico é que eles higienizan as mans, e se utilizan uns guantes, pois que nós los entreguemos, como hai guantes de plástico en moitos sitios, vale? Sé que é necesario, porque van a entrar en contacto moi directo pois, con certa mercancía. Profesionales, uso de mascarilla e de guantes, xa volvemos a decir, o tema de mascarilla, sobre todo, se non se poden respetar distancias de seguridade, e aquí quedaría un pouco a criterio, dependendo do tipo de actividade que se realiza, a conveniencia de utilizar pantallas de protección, vale? Zonas de autoservicio, todo o que podamos, produtos que podan estar expostos, e non falo de alimentación, senón de outro tipo de actividades, evitar que a xente os toquetee, vale? E incluso en tendas de roupa, por exemplo, se nos evitar que a xente toque a mercancía, vale? Se ten que enseñar algo, pois que o enseñe o empregado da tenda. Evitar compartir útiles de traballo, que xa o dixemos. En comercio textil, probadores, hai que higienizalos e limpialos despois de cada utilización, só os pode utilizar unha persoa, e as prendas que se proben ou se devolvan hai que higienizalas, vale? Ou ben as poñemos en cuarentena, falábase de 48 horas, ou ben moita xente o que está recurrindo é o tema das planchas de vapor. Básicamente, desinfectalas con vapor. A priori, nas últimas guías que se publicaron, parece que a Xunta, por exemplo, non nega esta posibilidade. Considerase que pode ser pois unha solución. Bueno, fomentar comercio online con entrega en domicilio na medida do posible. Tamén se pode posibilitar aos clientes que recollan a mercancía no local cas debidas medidas de seguridade. E para este tipo de sectores, o que está pautado a día de hoxe é que hai que facer 2 limpiezas ao día e, como mínimo, unha desas limpiezas ten que ser o rematar a xornada. Vale. E evitar tamén nestas actividades que os clientes utilicen os aseos. E se o fan, temos que limpialos e desinfectalos a posteriori. Vale, aquí metín unhas especificidades centradas no que, por exemplo, peluquerías e fisioterapia, non por nada, estética tamén,
porque basicamente son actividades nas que temos un cliente co que o profesional dificilmente pode manter distancias de seguridade. Vale, entón, nestes casos, recoméndase, é unha recomendación solo, cita previa, máis que nada, para nos organizar a xente, que non haxa aglomeracións, que nos dé tempo a desinfectar e a limpiar despois de terminar cada servicio. Vale, entón, o da cita previa ahora mesmo é unha recomendación, en fase 0 era obligatorio, pero ahora mesmo non. Utilizar materiales desechables, isto é unha recomendación. Pódense seguir utilizando toallas que non sean desechables, pero habría que sometelas aos procesos de lavado que vimos para a roupa, por exemplo. Equipos de protección nestas actividades nas que hai un contacto moi directo co cliente que non podemos manter distancias de seguridade, hai que utilizar mascarilla, tanto polo cliente como polo profesional. O profesional debería utilizar guantes tamén, e incluso, dependendo do tipo de prácticas que vai a facer con esas persoas, con eses clientes, pois utilizar tamén bata desechable ou pantalla. Vale, hostelería. Basicamente estamos fase 1, o que está permitido a día de hoxe que a xente faga encargos no establecemento para recollelos no propio establecemento. Apertura de terrazas son 50% de capacidade en canto a mesas. Vale, sabedes perfectamente que tamén o que está establecido é que as mesas, entre as mesas ou grupos de mesas, ten que haber unha distancia de como mínimo 2 metros, e nesas mesas ou grupos de mesas non pode haber máis de 10 persoas. Vale. Na fase 2, a previsión, se non cambia, é que se podan xa facer servicios en sala cun 40%, cunha limitación do 40% do aforo, e o que non se poderían, basicamente, é prestar servicios en bar. Vale. Isto que vedes xa nesta transparencia, basicamente, xa son máis recomendacións extraídas das guías do Ministerio, do Instituto, a guía que elaborou o Instituto de Calidade Turística, vale, que nesta presentación as tedes tamén como enlace, por se nun momento determinado vos interesa consultalas. O Instituto de Calidade Turística elaborou guías específicas tanto para restauración, hoteles, albergues, casas de turismo rural, campings, vale, son guías que a día de hoxe xa son definitivas. As tedes na página web do Ministerio de Industria e Turismo. Vale. Recoméndase que se actualicen os APPCs en base a estas circunstancias que estamos vivindo e se ofrecemos servicios como a comida para levar, reparto a domicilio, respetando as debidas condicións de seguridade, vale, hai que habilitar un espacio para que a xente recolla a comida e pague, o mismo se hai un repartidor, tamén habilitar un espacio para que el recolla a comida que vai a levar e que el despois siga certas pautas de seguridade a hora de facer ese reparto. Vale. En barra, nestas guías, vale, porque sabedes que en fase 1 xa non está permitido este servicio en barra, hai que guardar distancia de seguridade, o camarero que está recollido nas guías e que ten que utilizar mascarilla e pantalla facial se non hai mampara, vale, e que os produtos que estén expostos estén protegidos. En sala, fálase que hai que extremar a higiene de mans, tanto por parte dos clientes como por parte tamén dos profesionais. Non se di que obrigatoriamente o camarero teña que utilizar guantes. Volvemos ao mesmo razonamiento que vos planteei antes. É moi importante o tema da higiene de mans, tanto por parte de clientes como por parte do persoal. E o camarero está recollido nestas guías o uso de mascarilla e a pantalla facial recomendada. Medidas de higiene. En canto á limpieza e desinfección, tanto en hoteles como en establecimientos de restauración, é moi importante que se actualicen os planes de limpieza e desinfección. Vale. O que está establecido é que o local hai que limpiálo 1 a 2 veces ao día, equipamento, mesas e sillas tras cada uso, incluso a día de hoxe nas terrazas, e aseos 6 veces, como mínimo 6 veces ao día. Os aseos só se poden utilizar, polo menos de momento, de maneira individual. Vale. Priorizar a utilización de mantelerías dun solo uso, evitar as cartas tal e como as conocíamos comúnmente, senón que esa información respecto ao menú e aos servicios que ofrecemos, pois utilizar pizarras, carteles ou outro tipo de dispositivos. A vajilla, cubertería e cristalería debe de estar preferentemente nun armario pechado ou, senón, cando menos, alixado das zonas de paso de traballadores e clientes. Vale, evitar que as mesas estén montadas antes de chegar aos clientes.
eliminar na medida do posible produtos de autoservicio e sustituílos por monodosis desechables. E aquí, xa vos digo, neste enlace tedes, o enlace que tedes fai referencia á guía que vos decía do Ministerio de Industria. Que aquí tedes todo isto que vos acabo de contar, pois moito máis detallado. Hoteles. Hoteles ahora mismo en fase 1 solo teñen permitido abrir servicios de restauración para clientes que estén hospedados, nada máis. E as zonas comunes e de ocio non está permitida a súa utilización. Vale. Teñen que colocar cartelería, esa cartelería hai unha especificidade que lles obligan a que este nos 2 idiomas máis habituales e que incluso se informa aos clientes cando reservan das medidas de seguridade, das restriccións que hai nese momento no hotel en función da fase de desescalada. Vale. Na recepción, garantizar distancias ou utilizar EPIs, moita xente vai a colocar mamparas, moita xente vai a utilizar pantallas, vale. Incluso é moi efectivo tamén o tema da señalización horizontal, de marcar as distancias no chan, vale. E igual que a hostelería, os aseos só se poden utilizar de xeito individual, pelo menos nesta fase. O mesmo que decíamos antes, se vos fixades as condicións de limpieza, pois é similar ao que vos comentei para a hostelería, 6 veces ao día os aseos. Desinfectar, aquí hai unha particularidade, limpiar e desinfectar cada 2 horas aquelas superficies que son de contacto frecuente, como poden ser botoneras de ascensores, pasamanos, manillas, interruptores da luz, todo este tipo de elementos, o que mentras o hotel este en funcionamento, habría que limpialos e desinfectalos cada 2 horas. Vale. Minimizar os elementos de decoración que teñamos. Vale, isto aplica folletos, por exemplo, debemos de retiralos polo tema de que o papel é moi difícil de desinfectar. E todos os elementos de decoración minimizalos. Vale, incluso nas habitacións, mandos, mantas e almohadas que estén en armarios, pues, plastificalos, porque eso nos vai, bueno, é máis higiénico e nos facilita tamén pues, esa limpieza e desinfección no caso pues, dos mandos tamén. A roupa sucia que se retira das habitacións facelo en bolsas antes de poñela no carro. Vale, e as habitacións antes de limpialas ventiladas. Na fase 2 está previsto que nos hoteles xa podan abrir as zonas comunes, como poden ser salóns e gimnasios, e a maiores tamén as piscinas, e se algún hotel ten spa, tamén está previsto que podan abrilos. Vale. As zonas comunes o aforo vai estar limitado a 1/3. Vale. E as actividades de animación ou que se fagan en grupo, hai unha serie de medidas recollidas para este tipo de actividades. Preferiblemente que se fagan ao aire libre, aforo máximo 20 personas, que se respeten distancias de seguridade, senón habría que utilizar mascarillas, e desinfección de aquel material que hayamos utilizado neste tipo de actividades. Aquí tamén tedes o enlace que a guía que elaborou o Instituto de Calidade Turística específica para o tema dos aloxamentos. Aquí, en concreto, o enlace que tedes sería a todas as guías que vos dixen antes que existía, pois para casas de turismo rural, para hotéis, para albergues. Vale, aquí tamén quería facer unha pequena referencia pois, aos talleres de reparación de vehículos. Vale, volvo a decir, o que vos expliquei ao principio son medidas xerais recomendadas para calquera actividade. Entón, aquí simplemente, nesto que xa vos estou un pouco explicando a nivel sectorial, limiteime solo ao que de alguna maneira é específico. Vale. Entonces, o mesmo que vos decía antes, non é obligatorio, pero se recomenda para controlar o aforo que se traballe con cita previa. Antes de intervenir nun vehículo, no momento que o recepcionamos, debemos ventilalo e desinfectar aquelas zonas de contacto máis frecuente. Protexer o asiento, volante, alfombrillas, isto xa se facía antes, pero agora sí que temos que facelo dunha maneira máis exhaustiva. E tamén, cando entregamos ese vehículo, entregalo higienizado. Vale. Se hai intercambio de ferramenta e equipos de traballo, desinfectar previamente, manter as distancias de seguridade, promover preferiblemente pagos con tarxeta e non en efectivo, e minimizar tamén o contacto co papel nas distintas operacións que fagamos. O sea, todo o que podamos mandar vía mail, pois preferiblemente que entregar, por exemplo, unha factura en papel. Vale. E se temos que manipular diñeiro, ou documentación, aquí sí que estaría indicado, pois, o mellor, a utilización dos guantes. Vale, instalacións deportivas, porque creo que temos entre os participantes algún gimnasio. Vale, en fase 1, basicamente, o que se regulou foi que podían abrir espacios abertos, como son pistas de pádel, atletismo ou tenis.
E tamén que podían haber centros deportivos pechados para actividades individuais. Vale. En fase 2, pois xa se fala un pouco de maneira máis amplia de que poden abrir, pois eso, todas as instalacións deportivas cubertas. Requisito, vale, tanto en fase 1 como en fase 2, se a fase 2 non a cambian cando se publique a que a nós nos afecta, cita previa. Vale. O aforo en fase 1 e fase 2 está nun 30%, o da atención individualizada por entrenadores tamén, vale. Prácticamente a única diferencia estaría no tema de vestuarios e duchas, o sea, en fase 1 non se poden abrir, nin as piscinas tampouco, se falamos de algún recinto deportivo que estén, e si se poderían abrir en fase 2, vale. Hai un límite de aforo, 30%, pero hai un límite tamén relacionado, non nos cansamos de repetilo, ca distancia de seguridade. Hai que manter en todo momento distancias de seguridade e extremar as medidas de limpieza e desinfección, tanto daquel material que haya sido utilizado pois, por un usuario como das zonas comuns. Vale. Centros educativos, aquí non temos moito que explicar, porque supoño que se máis ou menos vistes as noticias, está precisamente a Xunta negociando cos sindicatos ahora mesmo as condicións nas que se van a abrir os centros educativos a semana que ven, para aqueles alumnos que queiran asistir de maneira voluntaria nuns niveles educativos determinados, pero entendo que o que se vai implantar non vai a ser moi diferente a todo o que acabamos de comentar, o sea, temas de distancias de seguridade, tema de higiene de mans, tema de minimizar contactos entre os alumnos, temas de acotar tamén polo tema das distancias o número de alumnos por aula, vai a ir todo nesta línea. En fase 1, basicamente, permitiuse esa apertura aos centros pois, para limpiar, desinfectar e para facer tareas administrativas. Vale. Logo, aquí temos referencia tamén á produción e rodaje de obras audiovisuales. Vale. Aquí entraría pois, todo o tema de fotógrafos, por exemplo, ou xente que faga grabacións. Volvemos ao mismo, distancia interpersonal. Esta distancia interpersonal se complica co tema dos actores e actrices. Vale? Por qué? Porque nun momento determinado nos estamos facendo unha grabación e, por cuestións obvias, o mellor estas persoas non poden manter distancias nin lles podemos poñer unha mascarilla. Vale? Pois neste tipo de situacións habría que diseñar medidas específicas e ver para cada grabación en concreto como se vai a proceder. Vale? En maquillaxe e peluquería son as mesmas pautas que nunha peluquería calquera, e que as prendas hai que ter en conta a parte que vos comentei antes tamén nos comercios da higienización. Vale, bueno, desto unha salvedad. Realmente aquí puxo en fase 1, pero na fase 2 este tipo de actividades continuarían da mesma maneira, vale? Xa non se mencionan, co cal enténdese que siguen na mesma situación que na fase 1. Despois aquí temos actos públicos e espectáculos culturales, vale, cines, teatros e auditorios hasta fase 2 non van a poder abrir, as limitacións de aforo que vedes aquí están referidas á fase 1, as da fase 2 son un pouco menos restrictivas, vale, e volvemos ao mesmo, o sea, fomentar venta online de entradas, manter distancias de seguridade incluso inhabilitando determinadas butacas. Cos artistas ocorre o mesmo, pode ocurrir que nun momento determinado non podan manter distancias, co cal hai que diseñar medidas específicas, e hai servicios complementarios que non poden abrir, como son tendas, cafeterías ou guardarroupa. Aquí en fase 2, creo que tendas e cafeterías xa lles permiten abrir, e guardarroupa creo que non, creo recordar. E despois, pois, extremar as medidas de limpeza e desinfección. Vale, como sei que previsiblemente iba a haber xente que se dedica a eventos, vale, por iso incluín esta parte, vale. En fase 2 está previsto xa que se permitan as ceremonias nupciais con estas condicións que vedes aquí, aforo máximo 50%, en espacios ao aire libre máximo 100 personas, espacios pechados máximo 50. Tamén está previsto que en fase 2 xa se podan celebrar congresos, seminarios, reunións de negocios, vale. E aquí se vos fixades, o aforo máximo son 50 persoas, igual co que hai recollido para as ceremonias para os espacios pechados, respetar distancias de seguridade e, senón, utilizar equipos de protección. Vale, xa por último, e con isto termino para non salirme demasiado do tempo, falarvos dos planes de contingencia, porque seguramente é unha cuestión da que oístes falar estes días, se alguén estivo lendo documentación, guías e demais, pois seguramente o teredes visto,
E aquí, basicamente, os planes de contingencia, que é un plan de contingencia? Pois, basicamente, un plan de contingencia é un documento no que todas estas medidas que acabamos de ver de maneira xeralizada habría que adaptalas á empresa en cuestión, vale? Dependendo da actividade que teña a empresa, das tarefas que se fagan pois, nos distintos postos de traballo, o que faríamos é todas estas medidas que agora acabamos de ver de maneira xeralizada, adaptalas ás circunstancias da empresa, vale? Básicamente, hai actividades que están obligadas a ter estes plans de contingencia, como son todas as actividades relacionadas co ámbito sociosanitario. Nas guías da Xunta, do Estado, nas guías sectoriales, se recolle a necesidade de facer este tipo de plans, co obxectivo, basicamente, de xestionar e minimizar o risco de contagio, tanto para os traballadores como para os clientes, vale? E aquí, basicamente, cal sería un pouco os pasos a seguir? Antes de facer un plan de contingencia, debería constituirse unha comisión ou un grupo de traballo no que estén integrados os representantes dos traballadores e a dirección da empresa. E, basicamente, o seguinte paso sería elaborar o plan. É moi importante, unha vez que teñamos o plan elaborado, formar e informar os traballadores sobre esas medidas que recollemos no plan, vale? Sobre como se van a implantar. E sobre outro aspecto que xa digo é reincidente é o tema do uso e mantemento dos EPIs. É moi importante que a xente este formada neste aspecto, vale? A seguinte fase sería implantar o plan e supervisar o cumprimento, vale? Nos podemos diseñar unhas medidas para un negocio nos pode parecer que ese tipo de medidas son as idóneas, pero que nun momento determinado se detecta que algo non funciona ou que hai un aspecto que está generando problemáticas e que ese aspecto hai que contemplalo ou hai que modificalo. Vale? O plan se pretende que sea algo que se vaya actualizando en función dos cambios normativos, das fases de desescalada e tamén de deficiencias que nun momento determinado se podan detectar. Vale? Nada, isto é un pouco o que quería comentarvos, para deixarvos tamén un pouco de marxe para facer preguntas. Entón, nada, estou a disposición de Susana. Darvos as gracias, vale, a todos. E se agora tedes algunha pregunta que eu vos poda responder, pois nada, encantada de facelo. Calla. Bueno, o que estaba a dicir é que iso, que se tedes alguna pregunta en concreto do voso negocio, se buscades ideas para poder optimizar algunha cousa, simplemente os podedes desactivar o tema do silencio do audio e os que non tedes audio, pois facer a pregunta polo chat e xa está, vale? Entón, non sei se tedes algunha pregunta, porque agora mesmo non hai ninguén de gimnasios, por exemplo, ou non sei se queda, había unha, bueno, non sei. Non sei se tedes algunha pregunta. Ah, sí que está Antonio Montes de... Vale, sí que está Antonio. Sí. Sí que estás, sí que non te veis. Vale, perfecto. Bueno, non sei se tedes algunha pregunta para Paz. Se non hai ningunha, preocúpome. Sí, non sei. Preocúpome por un pouco, digo, todas as dúbidas que está suscitando. Sí, hola. Sí? Se me escoita, vale. Eu tiña así unha pregunta. Non sei como se pode calcular o aforo do local. Se fala continuamente do aforo, do 30% e demais, pero non sei como se calcula o aforo. De que tipo de actividade estamos falando? Digo, por ter unha referencia. Unha tenda de roupa. Unha tenda de roupa, vale, mira. Eu precisamente estaba mirando, porque sí que había bastante polémica un pouco con este aspecto, e aquí, basicamente, a ver, o tema dos aforos queda vinculado á licencia de actividade que teña cada un. Sei que no momento que pediu a licencia de actividade está reflexado, que hai moitos casos que non. Entón, senón a partir de aí o que se calcula son 4 metros cuadrados libres por traballador, ou sea, 2 por 2. Co cal, teríamos que ver superficie do local, descontar desa superficie toda a parte que este ocupada con mobiliario,
con mostradores, o sea, con elementos que realmente lle resten utilidad ao local, quedarnos con esa parte de superficie útil real. Entón, o que faríamos sería dividir esa superficie útil que nos quede entre 4, porque necesitamos por traballador 4 metros cuadrados. O sea, isto é unha idea que eu che dou para facelo. Despois circulaba en relación ás peluquerías a propia comisión do convenio, circulaba por aí un documento no que eles incluso daban tamén unha fórmula para calcularlo en base ao Código Técnico de Edificación, pero bueno, isto que vos acabo de contar pode ser un pouco unha idea, e se alguén o ten reflexado no que é a licencia de actividade, pois, por suposto que sería tamén unha referencia. E hai que contar sempre, cando falamos do aforo, volvo a insistir no que vos dixen antes, traballadores e clientes. Non sei se máis ou menos che quedou claro. Sí, máis ou menos, que é complicado. Sí, non é tan fácil. Eu digo así alegremente, superficie, restas os metros ocupados, miro que che queda útil e despois dividilo entre 4, pero bueno. Sí. Bueno, eu teño, sí, Antonio, xa que estás por aquí, eu teño unha dúbida. Como estás plantexando o teu negocio? Hola, buenas tardes. ¿Te refieres a mí? Sí. Sí, bueno, pues mira, nosotros lo primero que hicimos fue habilitar un sistema de cita previa, el cual lo presentamos hoy al público. Hicimos un cálculo del aforo que podemos tener por los metros cuadrados en las clases, al igual que en las salas de aparatos, que nosotros calculamos 5 metros cuadrados por persona. Un poquito más. Después estamos haciendo unas divisiones para las máquinas que pudiesen estar juntas para dar esa seguridad. Tendremos un sistema de desinfección de pies a la entrada, bueno, de calzado a la entrada. Las famosas alfombras, ¿no? Sí, desinfectantes, sí. ¿Qué más? Bueno, el uso de mascarilla, porque sí va a ser obligatorio. Que mantengan el espacio entre personas de 2 metros, porque claro, podemos tener el aforo, pero la gente igual se concentra en una zona, eso tenemos que evitarlo. Es una cosa que vamos a está señalizado en el suelo de manera insistente. A nivel de desinfección, pues optamos por una nebulizadora, utilizando un producto de los cuales aparecen Está permitido, bueno, ¿no? Aparece como virucida. No, la nebulizadora es una máquina. Lo que hacemos el producto, en vez de pulverizarlo, lo nebulizamos. Con lo cual tenemos la garantía de que llegue a todos los sitios con mayor facilidad. Se hará una desinfección de 3 veces al día, en general, al margen de que después vamos a procurar que tras el uso de cada cliente en una máquina, pues el mismo, que bueno, aquí era donde yo quería haber intervenido para hacer una pregunta, pero ya que me disteis pie, pues aprovecho a hacerla ahora. Me parece recordar que se comentaba la obligación de que se tenían los establecimientos de dotar a los clientes, o no sé si a empleados, pero bueno, la responsabilidad quizás no sea la misma, por ejemplo, del uso de mascarillas. ¿Hasta qué punto estamos obligados a los clientes a darle mascarillas? Vale, eso es una cuestión... yo no los voy a dar, eso ya lo digo. Sí. A ver, es una cuestión, pasó, por ejemplo, y pongo el ejemplo porque de verdad, bueno, nos pasó de una manera muy clara con el tema de peluquería y estética, ¿no? Porque bueno, en ese tipo de actividades, al no haber distancia de seguridad, o sea, ya al margen de lo que se ha publicado hoy, al no haber distancia de seguridad, tenían que utilizar mascarilla, tanto el cliente como el profesional. Entonces, a riesgo, porque cuando se da la cita, vale, se le debe indicar a la gente que tiene que venir con mascarilla. ¿Vale? Eso sí. Medida para que no aparezcan sin ella. Nosotros sí vamos a solicitar del cliente que traiga sus medidas de precaución, pero claro, nosotros que tengamos que dotar, además con el precio que tienen las mascarillas, al margen de que no las hay, es que es imposible. Claro, ahí hay gente que en peluquerías, por ejemplo, lo que dijo fue, yo voy a tenerlas, a mí me parece prudente, para que no dejéis a nadie en la calle, que las tengáis quirúrgicas, por ejemplo,
pero había gente que dijo, yo sí se la doy, porque no le puedo prestar el servicio si no trae mascarilla, se la voy a cobrar al mismo precio que la venden en la farmacia. Claro, claro. Y es una medida para no entrar en conflicto con nadie, de no te dejo entrar, ni tampoco yo pierdo dinero. Sí, yo es que en la charla del otro día hice una pregunta que decía que muchas veces decía de que tenemos que satisfacer al cliente a toda costa. O sea, sí. Lógicamente es uno de los objetivos de cualquier profesional. Y me consta que todas las personas que están aquí y las que no están en esta reunión, desde su trabajo miran de hacer esto con el cliente. Absolutamente seguro. Sí. Pero yo sugería de que muchas veces esto de estar tan a disposición del cliente nos podía llevar a esclavizarnos. Entonces, cabe la posibilidad de que te venga un cliente y dice, no, es que me tienes que dar la mascarilla. No, aquí nos tenemos que responsabilizar, todo. Es igual que ahora, por la respuesta a eso es, aquí hay unas normas de acceso, cuando se te da la cita se te advierte de que tienes que traerla y yo tengo esta solución como solución para permitirte entrar. Entonces, yo no voy a hacer negocio con las mascarillas, pero te la voy a cobrar al mismo precio que yo la pagué en la farmacia. Y si un cliente pues, no acepta estas condiciones, porque esto va después a repercutir en el propio profesional. Y voy a poner el ejemplo famoso de hostelería, cuando se prohibió de que la gente pudiese fumar. Resulta que yo entro ahora a un bar y el responsable, en vez de ser yo por fumar, es el del bar. No, no puede ser. Y está pasándolo con las terrazas, con todo el follón que hay montado con las terrazas, está pasando lo mismo. Al final a quien sancionan es al local, con lo cual eso no puede ser. De que esto esté regulado de esta forma os obliga a los empresarios a hacer un poco de policías. Sí, yo, mira, inclusive quiero aprovechar de que veo que está la alcaldesa aquí y que está Modesto, no sé si hay algún concejal más. Estos días pues se pintaron en los pasos de peatones unas indicaciones para que la gente cruce por la derecha, lo cual me parece muy correcto. Pero yo me estoy encontrando gente en la acera que viene por la izquierda. Y como encima, cuando me miran y yo voy por la derecha, pues dicen, coño, ahí viene un apestado. No, igual el apestado es usted, yo voy por mi derecha. Entonces yo hasta sugeriría que yo creo que con un día que la policía, los de protección civil, la Guardia Civil, tal cual cuando estamos todos confinados y estaban con escopetas en las esquinas metiendo supuestas multas de 600 euros, pues igual ahora lo único que hay que hacer es, por favor, vayan por la derecha. Simplemente, y estoy seguro que con día y medio que se diga tal cual todo el mundo va con la mascarilla, aunque sea mal puesta, iríamos todos por la derecha. Y no estamos yendo por la derecha. Antonio, sí. Bueno, está diciendo Elba que el Concello que facilita algunas mascarillas y a mí me gustaría compartir contigo alguna buena práctica que yo estoy observando con respecto a las mascarillas, y es que totalmente de acuerdo en que una vez que se da la cita previa se especifique con el cliente las normas del local. Lo que se está haciendo en muchos gimnasios y en muchos establecimientos es personalizar con la marca del local mascarillas, ¿no? Y ponerlas a la venta en el local en cuestión. En este caso el precio no es pequeño, ¿eh? No, pero hay mucha gente que lo está comprando porque precisamente tienen asignado al gimnasio una mascarilla. El primer día y el otro día le hice, bueno, ya hablaré con Elba en otro momento. Mira, partimos de una base. Este curso está perfecto. O sea, yo el primer día hice una intervención que probablemente se me entendió mal, pero estamos partiendo de una base. La situación económica del país es la que es. Ahora mismo en este país una persona con estudios y altamente formada es mileurista. O sea, las condiciones que tienen nuestros clientes para llegar a nosotros son verdaderamente complicadas. Y fruto de esta situación de la pandemia, la situación va a ser tremenda. Sí. Entonces, que yo le pretenda vender a un cliente una mascarilla a precio de coste para que vaya más guapo, a mí me tienen que pagar por el servicio que yo hago. Y lo que tengo que mirar de hacer ese servicio en las mejores condiciones y evitar competencias desleales. Sí, no obstante, yo simplemente estaba poniendo, o sea, poniendo a tu disposición algunas prácticas que se están llevando a cabo en negocios como los tuyos, en otros puntos que puede ser que no sea el Alba, ¿no?
pues te lo comentaba y si estabas interesado te enviaba incluso alguna fotografía, ¿eh? Sí, sí, tengo ese tipo de información. Lo que pasa es que, Era mira, simplemente eso, ¿eh? yo sinceramente me estoy yendo con información muy válida de tanto del curso de hoy como de los cursos anteriores, pero veo de que se tiene hecho una relación excesiva a empresas punteras. De Zara se tiene hablado con mucha frecuencia. Y el comercio que nosotros tenemos, ya sea de hostelería, ya sea la zapatería, ya sea la peluquería, estamos atendiendo al vecino. Y si yo voy al Corte Inglés no se me ocurre decirle, oye, gárdame aí que cho veño a recoller despois. Pero al vecino da lado sí. Que se hace duro frenar determinado tipo de prácticas Claro. que a día de hoy no están permitidas o no son recomendables. Claro. Tenemos que adquirir cultura. Sí. Yo por mi profesión tengo cierta relación con Corea. En Corea, curiosamente, los bares no cerraron. Los restaurantes no cerraron. Los comercios no cerraron. Era la gente ya la que se cuidaba. Yo mi primer viaje aquí es cultural. Y nosotros tenemos que aprender eso. Por eso hacía mención, claro. Hacía mención a que tenemos que aprender a ir por la derecha. Tenemos que aprender a mantener esa distancia de seguridad. Tenemos que aprender que nuestro cliente, cuando venga a nuestras instalaciones, pues que sepa respetar las normas que nosotros vamos a ponerlo, porque le estamos protegiendo él y nos está protegiendo a nosotros. Porque nosotros vamos a recibir unas inspecciones de la Virgen. Sí. Estoy segurísimo. Nos van a crujir. A los camioneros, hasta hace 15 días, si se pasaban 15 minutos en el tacógrafo, les partían el alma en este país. Y ahora mismo les decimos que viajen las horas que quieran y no tienen, voy a decir una burrada, pero es que ya no me corto un pelo, no tienen dónde cagar. No tienen dónde comer un plato de comida caliente. Bueno, buenas tardes, no me voy a calentar más. Gracias. Antonio, gracias por la intervención. Gracias por explicarnos cómo lo lleváis o cómo lo estáis implementando en vuestro negocio. No sé si hay más preguntas. ¿No? ¿No? ¿Nada más? ¿No? Bueno, pues... Bueno, yo antes de terminar, perdona que te interrumpa, sí quería hacer una mención que antes no lo comenté, pero bueno, sobre todo gente que estáis ligados al sector turístico, supongo que estáis informados, pero deciros también que la Xunta está a punto de publicar una serie de requisitos que se van a exigir a los establecimientos y bueno, y están a punto pues eso, de aprobarlos, de hacerlos públicos en la línea de todo el tema este de COVID, ¿no? Es como un distintivo, aunque más que un distintivo no es la posibilidad de acogerse a él o no, sino que van a ser una serie de medidas obligatorias desde el punto de vista sanitario, pero un distintivo que han creado de establecimientos libres de COVID. Entre ellos van a ofrecer un curso. La información que tenemos es lo que he publicado en los medios, tampoco es que sepamos más. Y no se sabe si ese curso va a estar orientado a directivos o a empresarios, creo que es un curso de 1 hora y media o algo así, gratuito. Vale, también por esta misma sistemática que estamos siguiendo de aquí. Pero ya digo, para que estéis, supongo que estáis todos informados, pero para que estéis pendientes estos días, porque también esto está a punto de salir. Se supone que lo que van a publicar está basado en las guías que os digo que hay para establecimientos turísticos en la página del Ministerio de Industria. Y que está el link en la presentación. Sí. Mira, Paz, tenemos otra pregunta por parte de Tamara. Dice, buenas tardes, nosotros normalmente retiramos colchones y muebles para llevar a punto limpio cuando vendemos mercancía. Es un servicio imprescindible para nosotros. ¿Qué normativa deberíamos de aplicar a esto? Vale, claro, estamos hablando de recoger mobiliario, recoger colchones, sí, que no estarán en las adecuadas condiciones de higiene y tenemos que trasladarlos. O sea, yo creo que aquí, a ver, tema de guantes imprescindible para hacer ese tipo de manipulaciones e incluso, pues a lo mejor el sopesar si vamos a estar muy en contacto directo con ese producto que tenemos que trasladar en el momento de trasladarlo, pues a lo mejor el sopesar tener batas desechables también, para mí me parecería una medida interesante. Y sobre todo, en ese caso estaría muy indicado el uso de guantes y yo también diría que mascarilla. Y después en tiendas de muebles,
hai gente, esta pregunta tamén surgió non neste foro, pero surgió por parte de algún cliente que se dedica a esta actividad. Y también decían el tema de que la gente a veces va a comprar un colchón, va a comprar un sofá y quiere probarlo. Vale, pues aquí lo normal es que ese tipo de elementos estén protegidos, porque son elementos que si no están protegidos, un colchón normalmente ya lo está, pero un sofá a veces no, si está en exposición. Y son elementos que hay que proteger de alguna manera, porque si no, tenemos muchas dificultades para higienizarlos. Vale. Entonces, un poco las medidas que se me ocurren, si no nos queda otra que trasladar ese tipo de productos, que sea adoptando todas las medidas de higiene que se puedan y de seguridad. Bueno, pues damos la palabra a Elba para o peche, se queres, Elba. Penso que podes activar o ti directamente. Xa está. Moi ben. Boa tarde, noite, que hoxe non me puden conectar, o outro día xa non puden estar en toda a reunión, hoxe cheguei ao final por motivos de traballo, xusto, seguro que estuvo superinteresante, como falou Antonio hai un momentiño, simplemente que respecto ás mascarillas, o Concello leva facilitado tanto a usuarios a nivel individual, aos cidadáns, como tamén nos negocios, bueno, pues, pequenos lotes, digamos, de mascarillas, as que repartimos nominalmente por cada cidadán son mascarillas higiénicas, desas lavables, hasta 5 usos, as que repartimos agora polos negocios e pola xente que está na rúa, levamos, pois, as que eran persoais eran 14.500, porque somos 14.200 habitantes. De mascarillas cirúrxicas levaremos desde que tivemos acceso, porque ao principio non había material, repartidas algo máis de 12.000 mascarillas. Sobre todo nas dúas últimas semanas, en esta e a pasada e a outra anterior, as dúas últimas semanas, fíxose de forma masiva das que recibimos no Concello donadas por subdelegación do Goberno, por a Xunta de Galicia e por a Deputación, que son os lotes grandes. Algún lote pequeno, as primeiras 100 mascarillas que tivemos, ao principio de todo foi unha donación de Prolabi, dunha empresa de material de distintos usos, en este caso de protección. Estivemos como 2 ou 3 semanas sin unha sola, non tiñamos, hasta que empezaron a chegar aos medios oficiais. Esta semana, hoxe é mércores, normalmente as da Xunta entregábanse os martes ou como moitos mércores, non as recibimos, non sei se se acabaron as donacións, ainda nos queda un lote, bueno, non sei cuantificalo, igual quedan 2.000 ou 3.000 mascarillas, pero se non recibimos máis donacións, temos que reservar para o uso do personal propio do Concello, porque o uso da mascarilla vai para longo. As 14.500 foron adquiridas, supuxeron unha inversión aproximadamente de 14.000 e pico euros, porque eran máis ou menos o prezo que salían, e outras 1.000 FFP2 que son para personal do Concello, que tamén supuxeron unha inversión, porque son cartos de todos, por iso aproveito para decirlo públicamente, de 4.700 euros, máis así, números redondos. En canto a outro detalle que comentaba Antonio, por suposto, se non nos recibiu no seu ximnasio, sí que terá dereito a un lotiño de 30, 40 mascarillas cirúrxicas para os clientes, non para o uso deles, sino para os clientes así de inicio, e despois entendemos que os cidadáns terán que seguir comprando, porque evidentemente é insostible. O outro, o das marcas, é de circular nos pasos de peóns, é de circular pola dereita,
hai varios cartéis colocados coas franxas horarias e coa recomendación de circular pola beirarrúa, pola dereita, para que evidentemente se eviten os cruces, que sería onde hai maior proximidade de persoas. Non o podemos impoñer, non podemos sancionar porque non é obrigatorio. Non está así determinado, agora sí está determinado o uso obrigatorio das mascarillas, entón sí que se poderá proceder a sancións. Outra recomendación, confiamos en que o sentido común e a responsabilidade individual de cada un dos cidadáns pois que facilite esa pequena medida que disminuye o número de contactos. Esperemos que todo vaya ben. Nada máis. Boa tarde a todos. A ver, con respecto ás mascarillas, Tío de Cordi, ao meu negocio, de momento non chegaron as mascarillas, e Antonio Montes... Sí, tomo nota. E Antonio Montes di que sí, que recibiu a súa no seu domicilio. Vale. Entón, hai unha última pregunta para Paz. Moitísimas gracias, Elba. Lle paso la... E hai unha pregunta que en unha pastelería é obligatorio, es pastelería ben. ¿Es obligatorio el uso de gel en la entrada, ya que el cliente no tiene por qué tocar ningún producto? Son los dependientes los que lo proporcionan. A ver, o único, aí poderíamos ter unha interferencia de alguma maneira no momento do pago. Se esa persoa, a ver, para mí é conveniente nas zonas de acceso de calquer establecemento público, aberto público, que haxa xel para higienizar as mans, polo que digo, porque parece que se estendeu a norma de que todo o mundo vaya con guantes a todas partes, que se sube a xente ao coche vai cos guantes, que vai un solo nun coche vai ca mascarilla, que non ten ningún sentido, cando un vai só nun vehículo non ten ningún sentido ir con mascarilla. O tema dos guantes está absolutamente xeralizado para ir ao súper, para ir a todas partes, e incluso para ir pola rúa, e realmente os guantes é o que decimos, pode ser unha falsa sensación de seguridade, porque se os guantes non están perfectamente higienizados, ao final non estamos solucionando o problema. E incluso xente que tamén bota gel sobre os guantes, que os médicos saíron aí atrás comentando que non é o axeitado. Entón, para min, en calquer establecemento aberto ao público, debe haber xel nas zonas de acceso, vale? Para que a xente poda higienizar as mans. Entón, ainda que non hai un contacto directo, sí que nun momento determinado, se alguén vai pagar, colle a tarxeta, colle a carteira, nos dá diñeiro, o feito de que esas mans estén en condicións higiénicas, eu creo que nos dá certas garantías. Para mí é unha medida necesaria. Vale, aquí hai máis xente que está a dicir que non recibiron no seu negocio as mascarillas, e o que propoño é, vos paso a listaxe que está no foro para que saibades, para que tomades nota, non? Modesto Elba, se queredes, vale? Sí, simplemente que se dirixan ao Concello, unha chamada, ou que se pasen por ali e facilitámoslas. Eu apuntei os que salen aí no chat. Sí, os do foro, xa tomache nota ti, vale, pois xa está. Vale, perfecto, pois xa está. Era solamente iso. Pois moitísimas gracias, Elba, Modesto, todos os asistentes tamén, e bueno, pois vémonos o luns e seguimos en contacto porque, como sempre, estará subida a formación ao canal de YouTube e tamén a plataforma web, así como os materiais. Bueno, iremos comunicando esta semana as formacións da semana que ven e tamén comenzando xa a facer o cuadrante para as primeiras tutorías, vale? E o programa continuo. Iso é todo. Non sei se Pablo, que anda por aí, quere dicir algunha cousa. Non? Non. Vale. Pois nada, ata o luns, vale? Veña, chao. Moitas gracias a todos.